Bueno, centralitas desbordadas que temos a esta hora da mañá, será por aquilo de que, bueno, que é un martes intenso, pois parece que sí, así é, e tamén está sendo intenso, pois, para o persoal da unidade de reparto de correos, que imos a falar delo agora mesmo. Bueno, que decíalles a todos vostedes que falar, pois, das concentracións que veñen mantendo, non é nada novo, porque saben todos vostedes que levan xa moitísimas semanas facendo e protagonizando, pois, esas concentracións, e siguen facendo, porque polo de agora que saibamos, todas aquelas reivindicacións que plantexaron, pois non están sendo atendidas, e de aí que manteñen, pois, no tempo estas concentracións habituais. Saíron de novo, polo tanto, a rúa, segue habendo, pois, unha falta de cobertura de prazas, pero a todo isto agora se engaden, digamos que dúas cuestións fundamentais. Por unha banda temos esa campaña para as eleccións europeas, como ben saben todos vostedes, que temos para esta mesma semana, co cal máis traballo para todos o persoal de reparto, e logo tamén se plantexan que pasará agora coas vacacións. Bueno, todo isto imos a tentar analizalo de seguido, que me acompaña Rafael Iglesias da CIGA Correos. Moi bo día, Rafael. Bos días a todos os ointes de Radio Voz. Bueno, que continuades saindo á rúa. Isto significa que, claro, as cousas non se solucionaron. No, evidentemente estamos como no punto de partida. Bueno, algunha novedade hai, porque fomos visitados polos xefes, prometéndonos que, en fin, que a carga de traballo o que argumenta sempre, non? El número de objetos do personal que atende máis que suficiente e non ve a necesidade de manter a plantilla como dimensionou no ano 2016. Os xefes falanos de ratios, de distancias e estadística de papeles entregados, é dicir, aos destinatarios, e nós insistimos no noso, non? En que a dispersión da aprobación, a distancias e as vías, sobre todo, polas que temos que transcurrir, pois non permiten os ratios que din os algoritmos que aplica a empresa a través do que lle chaman eles la inteligencia artificial. Claro. Non creemos que ese sea a solución para dimensionar as plantillas na Galicia en xeral, e menos no desta en particular, cunha carga gandeira de explotacións de actividade agrogandeira de primeira línea. Sabémoslo perfectamente e por eso estamos protestando. Claro. Mantemos a nosa bandeira ergueita na defensa do Servicio Postal Universal, que é o que máis berramos nas consignas, no urbano e no rural, Servicio Postal Universal, tal como pon a Constitución Española e tamén a Lei Postal, que reciban os destinatarios a correspondencia 5 días a semana con independencia das lugar de residencia. E oídes manter, porque claro, certamente ao mellor se pode ver ou se pode achacar certo cansanzo, porque levades moito tempo facendo este tipo de reivindicacións. E desamantelas no tempo? Sí, é un pulso fuerte que nos ten botado a empresa, esta localidade, esta unidade en concreto. Bueno, nós aí non vamos a ceder. A unidade total e absoluta ecuacionada, e incluso, bueno, condiciona, hai que decirlo así, a actividade sindical, a acción sindical das centrales donde cada un está afiliado, non? Nos, evidentemente, agradecemos todo o apoio que se poida recoller, pero non vamos, desde logo, no que se trama no objetivo de defensa dos postos de traballo, non vamos a ceder. Si nos dimensionan a través de seguimientos acompañándonos, habrá que estudiarlo, pero da maneira que plantea a empresa a través de los datos de estadística e o que ten recollido xa de outras ocasións e a través de los seguimientos da inteligencia artificial, non lo aceptamos de ninguna maneira. Para nos é infumable, así de claro e absoluto. E despois, claro, como non cubren baixas, nin licencias, nin permisos, e estamos repartindo o casco urbano de la LIN, o repartimos todos os rurales, fundamentalmente, máis os poucos que quedan do urbana, non? Pero se non fora polos cartiros que estamos destinados en Dozón, en Rodeiro, na Golada, o servicio postal en la LIN, no casco urbano, na unidade de parte, sería imposible de facer. E claro, nos aí estamos recargados. Eso é unha situación que se viña arrastrando de anos, que empezou xa un pouco antes da pandemia, do ano do COVID-19, pero que se agudizou moitísimo a partir de que
pasou, digamos, a pandemia e posteriormente, bueno, cando organizou os servicios que paquetería polas tardes, bueno, meteu personal efectivamente con furgonetas polas tardes para entregar a paquetería como aposta estratégica da empresa para competir no mercado de logística, de distribución a través da paquetería, pero claro, está desarmando pola mañán desatendendo o reparto e nós por aí non pasamos. Claro, pero estades agora mesmo reivindicando máis persoal, que se cubran baixas, etcétera, etcétera, pero entendo que vos atopades con varios frontes máis abertos e que poden ser complicados nestes tempos. O primeiro deles é que, claro, non se nos escapa a ninguén que estamos en plena campaña para as eleccións europeas. Tedes máis traballo do normal. Sí, evidentemente, Emilia. Vamos a ver, todos los destinatarios, efectivamente, todos los residentes no desa, nos concellos que atendemos, Lozón, Lalín, Rodeiro, en estos momentos reciben como mínimo 4 obxetos de 4 partidos, máis a tarxeta do INE e todo correspondencia habitual que ten que recibir, non? Claro. Estás atendendo perfectamente, pero a base de traballar legalmente a destaxo. É bestial nestes momentos o ritmo de traballo e, claro, eso produce un estrés e un cansancio e, sobre todo, bueno, é unha responsabilidade porque estamos traballando moitos con o noso coche e o riesgo de accidentes é grande, non? Porque temos que andar a toda a carreira nuns sitios donde sabemos que hai gando, donde están en estes momentos procedendo ao silado da erva e claro, as maquinarias e os tractores teñen que pasar e nós somos aí un obxeto extraño dentro do medio rural e claro, temos que buscarnos a vida para acceder e ese tempo tampouco non lo cronometra a inteligencia artificial, carallo. Rafa, pero é obrigatorio, quero dizer, moita xente se pode preguntar, é obrigatorio facer entrega pois de dos envíos, neste caso, pois das distintas formacións políticas? Pois ese é un debate sempre recurrente, cíclico, cada vez que hai un proceso electoral, pero pola experiencia que teño de moitísimas décadas e de antigüedade, eu personalmente sei que a empresa cando chega a última semana, nestes momentos é no que estamos, que temos todo domingo, día 9, e ve que hai moita carga sin repartir de propaganda electoral, prioriza ese reparto sobre o resto, Claro, non quere problemas de reclamacións e queixas dos partidos que compiten no proceso electoral, porque fan unha inversión e, vamos a ver, a empresa pública se compromete a facelo. Claro. Claramente. Que pasa? Que si se ve desbordada tamén a empresa e é consciente de que a xente non está pola labor de prolongar a súa xornada de horario e nin a asumir horas extras inda que llas ofrezan, a veces ten que recurrir a refuerzo da plantilla, non le queda outra. En estes momentos, decímolo claramente, se fixo ese refuerzo, pero non é tal refuerzo, sempre estamos no mesma cuestión. Se refuerza a plantilla que non está completa. En estes momentos o que fixeron é que como está atascada a unidade de reparto, pues se mete en horas por outro personal eventual contratado para estes días expresamente. Claro, e que é no que estamos, pero veremos a ver como sale el tema, porque claro, despois efectivamente veñen as vacacións e nos tememos que en suyo, vamos, a pesar de que xa nos anunciaron de que el recorte, o sea, la contratación cero se iba a efectivizar e se recargarían os repartos, bueno, a empresa está sendo tamén consciente de que nós non cedemos e que non se dá feito o servicio e, bueno, pois díxonos que se harían as vacaciones como o ano pasado, pero ano pasado, como decimos nós entre os compañeiros, xa lle chegou. Pero a maioría da publicidade electoral, digo, porque nos nosos buzóns, obviamente, e os que nos están escoitando, seguro que moitos deles cando abriron os buzóns estes días, pois xa foi chegando esa publicidade electoral. A maior parte, o maior volume xa está entregado ou aínda non? No, estamos no proceso, estamos en pleno reparto de ese tipo de correspondencia, y temos daqui a viernes posiblemente y a todo meter, claro.
non está feita nin a mitad, non, porque non temos tempo material, porque non nos facemos en estes momentos o reparto que temos encomendado no servicio noso, sino que estamos recargando, insisto, hai 2 seccións de urbana sin cubrir, e tamén dous repartos rurais que se chaman circulares tamén sin cubrir. Entonces, claro, facemos malamente o noso para canto máis el recargo, claro, non damos, e estamos traballando, que conste, a un ritmo que non se dá soportado, e é o que quera a empresa, que traballemos despois deste proceso electoral, a la mina, para que me entendamos, aplicar carbón durante el verano, e por aí non vamos a ceder, non. E ademais son conscientes que isto que estamos abandeirando na LIN está empezando a pasar por todos os lados, non? Claro, a empresa quérese manter firme porque sabe que fai augas, porque a política de amortización de plantilla e non cubrir baixas, ni licencias, ni permisos, ni vacacións, é xeralizada, non é que se ceden con la LIN. Pero claro, la LIN ten unhas especiais circunstancias, insisto, pola inmensa superficie do territorio que atende a unidade de reparto de la LIN, con 4 concellos encima e con unhas características do servicio rural moi singulares, que é a alta capacidade de incidencia do sector primario e as distancias que hai para recorrer polas vías que temos que facelo, os camiños e as pistas, así de clarito. E claro, é unha zona tamén que non é llana, como pode ser Castilla e Andalucía. Aquí é montaña, é un dozón e un roteiro, moita xente temos que andar costa arriba ou costa abaixo, e utilizando freno e acelerador, e claro, non é se aparcas el coche e repartes o lugar, non, é que aquí tens que ir ca máquina a todos os sitios, e esa é unha penosidade que non está valorada pola empresa. Bueno, vos concentrastes en Pontevedra, vos concentrastes en Santiago, levades unha morea de concentracións en la LIN. Que vos queda por facer? Bueno, nos evidentemente teremos que analizar a nosa maneira de seguir incidindo na nosa reivindicación para que o objetivo que nos propoñemos o consigamos, polo menos se non é total, parcialmente, de eso se pode falar, pero no que quere a empresa de 4 así porque sí, non vamos a ceder, non? Entonces, bueno, nos quedan evidentemente medidas de forza, como pode chegar a ser os paros convocatoria legal de folga, non? É un dereito que podemos exercer, que en estes momentos non o estimamos necesario, e que creo que a loita é eficaz, porque nós o que queremos tamén é que a ciudadanía, os veciños, sean conscientes do que se está xugando aquí no servicio postal público, non? Que, por certo, ano que ven acabase o contrato que ten Correos para facer o SPU, Servicio Postal Universal, pola lei postal, e, bueno, no mercado español compiten distintas empresas, incluso de Europa, como a UE, e, bueno, veremos se renova o contrato ou non, pero nós estamos porque, evidentemente, o Servicio Postal siga exercendo Correos, e no noso país máis, porque é un correo, un servicio que é necesario, pero que tamén asumimos de que é moi costoso, porque, claro, os costes de explotación en vehículos é moi grande, porque a nosa singularidade de asentamento poblacional é tamén moi particular con respecto ao resto do Estado. Remato, cando vos voltades a concentrar? Pois, en principio, teremos para a semana que ven, o mércoles, que me parece que é o día 12. O 12 de xuño. Sí, o mércoles 12 de xuño, ali no lugar de costumbre. Onte desplazamos ali a baixada da feira, porque, claro, era día 3, e, bueno, queremos darlle visibilidade, non, a nosa protesta, non? Evidentemente, isto é unha loita de desgaste larga, prolongada, pero que, bueno, que tenemos que, como de outro, ir racionando as forzas para intentar que, evidentemente, a empresa se cuestione ese criterio que quere aplicar no noso país, en Galiza, que particularmente que non vale.
Rafael, como sempre, moitas grazas por contárnoslo, que estaremos pendentes a ver si finalmente pues, se consigue todo aquilo que está despedindo agora mesmo. Moitísimas gracias a ti, Amelia, e outra vez, bons días aos ointes de Radio Voz. Grazas, unha aperta.